Freire Pereira de primeiro A. Presentas o gato Fungallas. Meañaba cun aire ledo, como se quixese chamar a atención dos que pasaban, aínda que el ben se decataba de que non o oían. O gato Fungallas era de ver, o meirande gato que houbera na bisbarra, e penso que aínda non é xusto, pois poderíase dicilo meirande de toda a terra, xa que tiña un altor de case medio metro, que moito é para un gato, e de longo ben mediría os 80 centímetros, polo que, máis que un gato, era case un carneiro, e dos bos. Os seus bigotes eran longos e tesos, e cando movía os fouciños, os tales semellaban ventallos. E que dicir do rabo, aquel rabo que fora envexa dos seus irmáns, cando houbera xuntanza dos gatos letrados, por mor de elixir presidente da Academia Gatuna do Bo Saber. Precísase dicir quen foi nomeado por unanimidade e máis con berros gateiros de admiración. Xustiño, o gato Fungallas, que tiña sona de ser o máis sabedor, tal que ben puidera poñerse co mesmo gato Ladislao, aquel que noutros tempos fora o braio da xente gatuna pola moita ciencia que tiña. Aínda non se dixo a cor do seu pelo, que era negro, rachado por unha estreliña branca no medio da fronte, que era o que mellor lle facía, e os seus ollos, vermellos como as mareas, grandes, miradores, que miraban a coa e aló, tan depresa que ben se pode dicir que estaban a ver todo ao mesmo tempo. Mais o mellor daquel gato non só era a súa maneira de camiñar, tan xeitosa, senón a súa voz meañadora, que talmente semellaba fora a alma a do Plácido Domingo, poño por caso, e no nivel de gatos ben se entende. Este feixe de perfeccións viese rachado cun pequeno defecto, se tal pode chamarse a súa forma de falar, xa que non era propiamente tatexo. Que va, senón que cando poñía moi nervioso prendía nunha sílaba e alongaba como se fose propiamente unha ametralladora. Mais non paraba nisto a cousa, xa que denantes de dicir outra palabra, botaba un son curioso do que lle veu o seu nome, o gato Fungallas.